Pois aquí non creo que haxa nada de comer, dixo Froilán mirando cara ao interior do piso. A verdade é que non tiña moita pinta de haber nada, nin de comer, nin de non comer. E aínda así fun ver, máis que nada para sacar de enriba a presión de Froilán. El dicía que non me estaba botando a bronca con voz comprensiva, pero a súa cara sofría a contención. Vou ás casas de pedra, dixen abrindo a porta. Estás mal da cabeza ou? Que hai toque de queda? Medio berrou. Ah, aquí tamén? Preguntei con inocencia. Imaginaba que sí, pero tampouco tiña por que ser. Igual o impuxeran os do goberno amarelo. Alí a cidade parecía tan pacífica e tranquila. Imagino. Tives alguén na rúa? Preguntou con retórica. A xente durme, respondín cada vez con máis ansia por marchar. Mira, imos supor que hai toque de queda, quedamos aquí ata pola mañá, ben podes aguantar ata entón. Cortou polo san. Sí, respondín. Sí que? Preguntou en plan xefe. Non lle respondín. Si ia quedar alí toda a noite, agardando a que quedase dormido ou a que se fixese de día ou as dúas cousas. Déitate, medio ordeou. Doen os cadrís de estar tirada no chan. Respondín poñendo as mans nos mesmísimos. Pois eu vou sentar, non sei por que estou tan canso, dixo sinalando a fiestra. Estaba esgotado, estábamos esgotados, porque andivéramos uns 30 anos, e aínda que fora cara atrás, o esforzo era o mesmo. Eu tratei de aguantar máis ca el, pero ao verlle pechar os ollos relaxeime e foi o sol quen me despertou, xa de mañá, soa. Tratei de non emocionarme. Había estar noutro cuarto, facendo nada, esperando a que eu puxera a man na porta para dicirme que non facía falta que saíse. Erguínme sen facer moito barullo. Camiñei a modo. Rexistrei unha a cada habitación. Non estaba. O corazón latexou con forza. Abrín a porta, corrín escaleiras abaixo, saín á rúa. «Rita!» berraron detrás de min. Parei en seco, a piques de botar a correr. Reflexionei, collín azos. Ninguén me coñece, aínda non nacín. Dei a volta. «A onde vas?» preguntou Froilán sorrindo. «Buscar algo de comer. Morro ca fame. Despertei e ti non estabas. E eu teño fame. Moita!» Deixeille ben claro. Dándolle explicacións que non precisaba, falseando unha xustificación ca verdade. Tiña fame. Quería fuxir, pero tiña fame. Ademais, nin estaba presa, nin me tiña atada cun cordel. Non tiña que parar sequera a falar con el. Ía, a onde me petase. Eu traio algo, subimos e almorzamos, se queres, dixo con bo ánimo. É que eu ia dar unha volta, rectifiquei. Non, se eu dicía máis ben porque non creo que teñas cartos do goberno azul, nin do outro en realidade. É porque... E ti tiñas cartos? Interroguei. Fun a un dos nosos pisos, respondiu baixando a voz. Pero mellor diso, falamos dentro. Subín con el porque me picaba a curiosidade. Como poidera atopar un piso franco tantos anos antes? Tampouco cambiara todo. Subes, chamoume polo brazo. Como os deches atopado? Preguntei subindo. Teño boa memoria, fanxou en plan discreto. Eu como algo e baixo ver como é todo, que hai de distinto, como é a xente. Ui, os coches son iguais. Lamentei vendo pasar un pola rúa. Non me parece demasiado boa idea que baises soa. Isto non é como na vila. Non podes quedar mirando con cara de alelada. Interrompeuse a sí mesmo. Imagino que decatándose de que un estranxeiro non lle podía explicar a unha nativa como era a cidade.